Galicia confirma os primeiros casos da variante Omicron na comunidade. Son dous positivos detectados na área sanitaria de Vigo, un deles o dunha persoa que viaxou a África. Ademais, hai outros 10 en estudo. A nova chega nun día en que os contaxios da Covid seguen subindo e xa se achegan os 10.700. Hoxe notificáronse case un milleiro de contaxios novos e na SUCI hai 5 ingresados máis ca onte. Para frear este avance do virus, Galicia xa toma medidas novas. Hola, buenas tardes. Entre esas medidas está a de ampliar o uso do pasaporte COVID. Será necesario para entrar nos centros de día ou en eventos multitudinarios. Tamén se analiza se recomendar un número máximo de persoas que poida compartir mesa nas casas. Será só iso, unha recomendación. De momento, avanza Alberto Núñez Feijó, non haberá máis restriccións. Estamos dispensando as vacinas, pedindo prudencia, exixindo certificado COVID e faremos unhas propostas dentro do Comité Clínico para as festas do Nadal, que, reitero, deben de ser prudentes o máximo con burbulla de familiares, se é posible, e en mesas de non máis de 8 ou 10 persoas. Feijóo tamén anunciou que haberá test de balde pros nenos de 5 a 11 anos en todas as farmacias de Galicia. As probas positivas confirmaríanse despois por PCR. O presidente lamenta que España non baixe o prezo dos tests, cando en media Europa son máis baratos e, segundo os expertos, son un instrumento chave na loita contra a pandemia. Para eses nenos de entre 5 e 11 anos, ademais de test de balde, haberá vacinas disponibles dende o mércores que ven. O plan é vacinalos nos grandes recintos. Pola semana, as citas serán polas tardes e na fin de semana durante todo o día. Hai unha excepción, os nenos inmunodeprimidos que se vacinarán nos hospitais. Os expertos insisten, a vacina é segura e eficaz e tamén protexe os nenos fronte ás mutacións futuras do virus. De alguna manera estamos anticipándonos a un escenario de incertidumbres, pues en este momento nunca se ha demostrado que ninguna variante de las que han ido surgiendo sea peor para los niños que otras, pero a lo mejor en un momento determinado si surge, pues el niño ya estaría vacunado, no tendríamos que buscar esa opción, digamos, a posteriori. Entonces, e hoxe coñecemos un informe que sitúa a Galicia entre as comunidades máis prexudicadas co novo sistema de financiamento que propón o Goberno. O informe ponlle cifra a esa perda de cartos dos galegos. Recibiríamos case un 2,7% menos no reparto. Na outra cara están as autonomías beneficiadas, sobre todo Extremadura e Aragón. E os independentistas catalán de Esquerra presionan o Goberno central con emendas aos presupostos no Senado. Queren cambios e máis catalán na lei do audiovisual a cambio dos seus votos. O Executivo espera poder chegar a un acordo con eles. Para o Partido Popular, Sánchez está a aceptar a chantaxe con tal de manterse no poder. Sus socios independentistas, en el caso de Esquerra Republicana de Cataluña, sigue ejerciéndoles el chantaje, el doblar la apuesta. Cuando llegue al Parlamento toda la negociación, y es una negociación que está avanzando y que está en marcha. En uns minutos daremoslles unha clave aos autónomos. O ano que ven vai aumentar a contía dos bonos da Xunta para apoiar estes negocios. Os novos bonos beneficiarán 3.200 autónomos que poderán recibir unha axuda de ata 3.000 euros. Poderán solicitalo os traballadores que leven co negocio aberto menos de 3 anos e medio. Era posiblemente o rei da ironía en Galicia. Van ver agora como detivo a policía. Falamos de Francisco Javier Janeiro Rodríguez, alias Javillo, un vilanovés de 55 anos. Viaxaba co seu fillo e cun fardo de máis de 6 kilos desta sustancia. No mundo do narcotráfico era coñecido como o Sito Miñanco da heroína. E pouco a pouco imos deixando atrás a pegada da borrasca e vaise calmando o ceo e tamén o mar, que era o que máis preocupaba. Raquel, notas esta melloría aí na costa de Ferrol? Nótase sobre todo Sevi na altura das ondas. De feito, hoxe o aviso é amarelo en toda a costa galega e esa altura non ha superar os 5 metros e, aínda que sopra o vento, tamén, como vedes, faito con menos forza ca onte. E todo isto contribúe a que a sensación térmica sexa un pouco máis agradable. E xa temos gañador do concurso da canción do Nadal da Televisión de Galicia. Aí están, son os King Kids. Lograron impoñerse con este tema tan animado. Son estudantes de Instituto do Porriño e lograron destacar entre máis de 40 propostas e soarán na nosa tele acompañándonos durante estas festas que xa comezan.